prestixiosa e histórica revista Xigantes do Básquet premiou onte na súa gala dous xogadores do Obradoiro, Adam Baczynski como mellor debutante e a Santi Justa pola súa progresión. Esta tarde os dous sacaban fotos cos rapaces da canteira. O polaco e o madrileño son dúas referencias para os máis novos, especialmente Baczynski, o máximo anotador da CB. A principio de temporada, Moncho Fernández xa lle dixo que ia ter un rol importante no equipo. I try to be as best I can for the team this season. Coach told me at the beginning of the season I'm going to have a big role in the team, and I try to push the team as high as possible. Adam Baczynski é o gran referente tanto para a canteira do Obradoiro como para os seus compañeiros. El asumeu con naturalidade. A principio de temporada, Moncho Fernández xa lle dixo que ia ter un novo rol no equipo. Un equipo que o polaco ve con opcións, polo menos, de repetir a boa temporada pasada. The league is more tied, more equal. So it's hard to say, but we got really talented players, and I think we can do as best as last season. Tamén é optimista con respecto ao próximo encontro en Bilbao. We know Bilbao has of course problems like Zaragoza, for example, a Eurocup team that is not winning so much games in the Liga Endesa. So I think we can go there, win first time away this season. Estamos en una dinámica bastante buena, ¿no? Es cierto que hemos tenido partidos malos, ¿no? Con mala suerte, ¿no? Quizá en algunos, con marcador apretado, pero bueno, tenemos que seguir en esta dinámica, que las victorias ya van a venir. Pois iso, a traer de Bilbao a primeira victoria lonxe dos. A última derrota do Obra volveu deixar de manifesto que os pequenos detalles son a clave. A diferenza entre unha honorable derrota e os puntos. Las pérdidas de balón en momentos determinados nos han pasado factura. Pérdidas algunas absurdas, que algunos de mis jugadores le llaman pájaro, ¿no? Estos días, valdría. O el rebote ataque, que también nos hace daño. En lo demás, pues el equipo va yendo bastante bien. O domingo agarda o Bilbao Basket coa vantaxe de xogar na casa, a súa veteranía e a dureza do seu xogo. Defienden muy duro, muy duro, muy duro. Cada acción sin balón, ese es un mundo, porque son jugadores muy expertos y vamos a tener que estar preparados para esa batalla. Obradoiro busca seguir sumando e rachar ansiedades e tendencias negativas. O objetivo do Obradoiro é non rematar esta primeira volta sen gañar a domicilio. O Bilbao pon en xogo entrar na Copa. Será un duelo entre xuventude e veteranía. Ten unha ventaxe respecto a xogadores como os que temos nós, que son moi novos, pero que ainda están por facer físicamente, non? Santi Justa, Artén Pustoboy, son xogadores que ainda lle queda moito recorrido para mellorar físicamente. E eso engades, bueno, pues toda esta experiencia de 18 anos de carreira, non? O mellor ten algún deles.